O movemento 25N comezou oficialmente cando en 1999 a Asamblea Xeral de Nacións Unidas estableceu o 25 de novembro como o Día Oficial contra a Violencia de Xénero, en honor a 3 irmás da República Dominicana que se atreveron a levantar a voz e acabaron asesinadas hoxe hai 64 anos. Agora é a nosa quenda de seguir o exemplo destas e moitas máis mulleres para cambiar a situación e acabar coa violencia de xénero na súa totalidade. Cando buscamos na rede violencia de xénero, a definición que aporta a Xunta de Galicia é a seguinte: acto violento ou agresión baseados nunha situación de desigualdade no marco dun sistema de relacións dos homes sobre as mulleres, que teña ou poida ter como a consecuencia un dano físico, sexual ou psicolóxico, incluídas as ameazas de tales actos e a coacción ou privación arbitraria da liberdade, tanto se ocorren no ámbito público como na vida familiar ou persoal. Nos medios de comunicación vimos este mes como a Garda Civil buscaba un sospeitoso que fuxiu da escena do crime da súa exmuller en Baiona, Pontevedra, dicindo antes de marchar: «Yo non me voy a comer este marrón». Este foi o titular dun xornal, El Mundo, o 9 de novembro. A menos de 2 meses de rematar o ano 2024, aínda temos que temer polas nosas vidas. Aínda activamos a localización do móvil ou buscamos alguén que nos acompañe de volta a casa. Aínda somos xulgadas pola roupa que usamos, as fotos que subimos ás redes ou as decisións que tomamos respecto ao noso corpo. As mulleres seguimos sendo motivo de burla e misoxinia a diario e titulares como o anterior mostran que a igualdade non avanza e os esforzos e reproches non teñen efecto na sociedade. Este ano, mulleres como Ana, Fátima, Laila, Rocío, Pilar, Hafsa, Juliana, Andrea, Gracia, Estela, deixaron de atoparse entre nós. Elas forman parte das 40 mulleres asasinadas por violencia de xénero en España neste 2024. É moi triste ter que ser consciente que só polas características biolóxicas coas que naces, parte da tua historia xa está escrita. Pero o máis doloroso é que alguén externo decida cando é hora de poñer o punto que marca o final. Dende o IES Antón Losada Diéguez podemos seguir reforzando o sitio seguro que é o noso centro. Tamén podemos asegurarnos de que no caso dunha denuncia de violencia de xénero, a demandante non reciba ningunha represalia de parte de docentes ou de compañeiros e compañeiras a través dun seguimento do caso. Ademais de concienciar sobre a violencia de xénero non só en charlas, senón tamén mediante actividades e panfletos. Por iso hoxe nos reunimos aquí, para que se unha moza quere pasear de noite, non teña que agarrar as chaves con medo. Porque se quere poñer unha saia é para verse guapa, non busca que se lle acerque ninguén. Porque pola forma do seu corpo non merece que ninguén lla subíe como a un can. Para que ninguén teña que tragar con palabras que non alimentan e feren máis que 1000 puñais. Ou recibir golpes que son tatuaxes permanentes. Unha vítima sempre é unha nai, unha tía, unha irmán ou a avoa de alguén. Coa violencia de xénero todos perdemos. Por iso debemos alzar a voz e deixar que cada autora escriba como quere vivir.